Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo, hoxe dende o Parque de Punta Dicaño. Xa ben, eu resístome a despedir este verán de 2021 que tan bons momentos nos deu aquí no programa. Moitos deles estiveron protagonizados por Pili, Paco e os alumnos do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Eles deronlle forma á sección Saborea o Salnés que nos acompañou ao longo desta tempada en a que fomos percorrendo a gastronomía desta comarca. Hoxe repasamos as súas receitas neste Verán Verán especial Saborea o Salnés. Pois comezamos o noso percorrido gastronómico aquí en Sanxenxo. Unha das protagonistas destas terras é a Raia, que é todo un emblema en Portonovo. Os amigos do Obradoiro de Hostalería deronlle unha volta elaborando un risoto único. Moi boas, nunha nova edición de Verán Verán. Estamos aquí en esta sección de Saborea o Salnés desde o Obradoiro de Emprego da Mancomunidade do Salnés. E nada, o que vamos a elaborar son platos típicos daqui da nosa comarca, con produtos típicos daqui e acompañado tamén con uns cócteles, verdad, Pili? Sí, nós na sección da sala vamos a acompañar con uns cócteles facilísimos de facer para que ustedes poidan facelos na súa casiña. O primer plato que vamos a elaborar aquí vai a ser do Concello de Sanxenxo, en este caso Portonovo, coa Raia. E vamos a facer o que é pois, un cremoso, un risotto de espinacas con raia e un pouquiño de pulpo. Vamos a mesturar un pouquiño de pulpo tamén polo medio. Vamos a comenzar a elaborar este plato, entonces, acordamos que este é un plato típico da cociña de aquí de Sanxenxo, en este caso Portonovo, de acordo? E nada, o que vamos a empezar é rehogando un pouquiño o cebolleta, incorporamos o arroz, incorporamos a crema de espinacas, mollamos co caldiño, o caldo vamos botando pouco a pouco. Botamos un bochorriño de caldo, sen medo, Raia moi típica en Portonovo, de forma tradicional suelen facer con allada, nos damos un toque máis moderno, que en este caso acompañámoslo con un arroz, e un arroz verde, porque vai con unha crema de espinacas. Este arroz a hora de servirlo ten un color así verdoso que lle queda perfecto, mas combina moi ben coa espinaca. Bota un aroma, a mestura da raia con o pulpo e as espinacas neste arroz, de verdad que é unha verdadeira maravilla. Estamos falando de uns produtos de primeira calidad, tanto o do mar como da horta, non? As espinacas son daqui tamén, ademais son daqui das nosas hortas, e por suposto a raia que é moi típico en Portonovo, non? Pesca nos mariñeiros daqui, e a verdad que ten unha calidad excepcional, non solamente para comer coallada, que é o típico, senón para preparar de calquera maneira, quer decir, pode ir á parrilla, pode ir frito, acompañado nun arroz, nun guiso, é moi versátil. Ahora vamos a rematar xa con este arroz que xa temos terminado. Vamos a rematar para darlle esa untuosidade con un pouquiño de mantequilla e queixo rallado. Para acompañar o arroz, ahora o arroz estás aquí terminando de facer, que dalle 2-3 minutos. A hora de presentar, vamos a presentar con un lumiño de raia que vamos a marcar na plancha, vale? Neste caso na sartén, con moi pouquiño, casi nada de aceite. Bueno, este é un plato moi sencilliño de elaborar na casa, como vedes, un arroz rehogado lentamente, a que engadimos o que é a raia e o pulpo, como unha especie de risotto, e terminamos con un pouquiño de mantequilla e queso rallado. O sea, os ingredientes fáciles de conseguir, e o plato moi faciliño de elaborar nas nosas casas. E, por suposto, un plato para sorprender, Bueno, unha vez rematado o plato, Pili, que che pareceu?
Hombre, eso de unha pintaza, Paco. Como todos os teus platos, pero... Seguramente que nos vas a sorprender tú tamén co teu este cóctel. especialmente... Bueno, pois mira, vou facer un cóctel falando de todo eso, que tamén leva verde. Pois genial, Tamén vamos maravilloso. na gama dos verdes. Pois fantástico. Vai a acompañar o color. Nerea, vámonos entonces a elaborar unha caipiriña para acompañar este estupendo plato que fixeron aquí os nosos compañeiros. Os ingredientes son lima, azúcar e cachaza. Entonces empezamos a preparar a lima. Vamos a cortarlle os casquetes para facer unha base e poder cortalo ben. Vamos a incorporar azúcar. Machacamos o azúcar coa lima. Incorporamos un pouco de hielo picado. E agora podemos incorporar xa o destilado, que, como dixen antes, é cachaza. Este é o chamado ron brasileño. Decorámolo, fácil de facer e moi sabroso. Esta é a nosa proposta de hoxe e na semana que ven vémonos noutro concello do Salnés. E marchamos agora ata o Concello do Grove, onde a combinación de produtos do mar e da horta é garantía de calidade. Un prato mar e terra cun toque exótico que quedou así de rico. Hola Paco, aquí estamos outra vez en Saboreo Salnés. Con que nos vas a sorprender hoxe? Con que plato espectacular? Bueno, Pili, hoxe vamos a facer un salteado, por suposto, hoxe nos vamos para o Grove. Estamos acostumbrados no Grove a tomar marisquiño bo, que o temos, por suposto, tal. Pero aquí hoxe vamos a facer aquí unha pequena mención ao que é a plaza de Abastos do Grove, non? E vamos a facer, bueno, aquí temos mar e terra, temos unhas verduriñas que vamos a saltear sepia e mexillóns con pasta. E logo vamos a dar un toque exótico aquí con unha salsiña de ostras, teño salsa de soja, aceite de sésamo, e unha salsa que lle conocemos como calvi, que lle dá un toque, a verdade, que é buenísimo este plato. Un pouco exótico, moi ben. Sí, sí, por suposto. E tengo que nos vas a sorprender todo. Pois mira, hoxe vou vos a facer unha caipirosca, que é tamén un cóctel moi fácil de facer e va na gama do vodka. Entonces temos por un lado shiitake, temos puerro, temos pemento verde, pemento roxo e zanahoria. E logo llevamos a incorporar un mexillóns, temos por aquí sepia e logo por último uns espaguetis. E terminamos aromatizando con unhas salsiñas un poquinho exóticas, temos unha salsa de ostras, temos aceite de sésamo, temos salsa de soja e calvi. Bueno, empezamos añadindolle entonces as recetas, en este caso é shiitake, logo seguimos xa polo resto das verduriñas que xa lles vamos a incorporar todas. Zanahoria, puerro e os dous pementos. E logo o puerro, seguido xa do puerro. Bueno, salteamos todo o conxunto. Comentei, vamos a empregar mexillón e sepia. A verdad que son os produtos, en este caso de ali, da Plaza de Abastos de ali do Grove, é verdad que unha calidad excepcional, a verdad que moi ben, moi ben. E incorporado, por suposto, porque na Plaza de Abastos non solamente hai mariscos, senón que tamén hai verduras e tamén temos carne, vale? En este caso, acompañado cunhas verduriñas tamén. Agora vamos ya a incorporar o marisco, xa lle podemos incorporar, Vicente, incorporamos os mexillóns, todos os mexillóns para dentro, e a sepia. A sepia témola cocida xa previamente, vale? Unha vez rehogado todo, lle incorporamos as salsiñas que temos aquí. E agora, para rematar, botamos ya a pasta. E logo vamos a sazonar, tendo cuidado con precaución, non pasarnos coa sal. Acordamos que leva soja, a soja neste caso bastante saladiña. Un plato bastante exótico, con produtos típicos daqui da nosa comarca, vale? Neste caso do Grove. Bueno, despois de rematar o noso plato, bueno, mira que presenta
presentación ten, que pintiña. Que nos vas a dedicar? Con que corte? Paco, o plato é increíble, como sempre, sorprendentemente espectacular. Pois mira, vamos a facer hoxe unha caipirosca. É unha versión menos agresiva da caipiriña. Entonces leva os ingredientes que leva é lima, azúcar, por supuesto hielo e vodka. E vamos a rematalo con un toque de color, que é unha sorpresa por final. Pomos a lima dentro do vaso, incorporamos o azúcar, machacamos, incorporamos un pouquiño de hielo, ahora pomos o vodka, incorporamos entonces hielo hasta arriba. Vamos a dar un toque de color que se nos ocurriu, botarlle un toque de vodka negro, un chorriño nada máis, que lle dá un toque de color espectacular. Mira, Paco, que che parece a nosa proposta entonces? Genial, que che vou a dicir? Este será para mí, non? Bueno, esta vamos a deixar a Dani, a ti facemos outra. Moi ben, non hai problema. Nada, pois agora nada, despedímonos hasta o próximo programa e nada, un placer, amigos da cociña. Hasta logo. E agora, se lles parece, cruzamos a ponte para saborear o concello da Illa de Arousa. Ali xa se sabe o rei e o mexillón. Esta é a proposta do Obradoiro da Hostalería. Hola, Paco. Hola, Pili, moi boas. Aquí estamos na illa. Aquí, hoxe toca a illa. Un día máis, sí. Bueno, na illa non estamos, vamos a elaborar un plato da illa. Eso, mellor dito, sí, señor. Hoxe temos nada, pola miña parte, hoxe vamos a traballar con mexillóns, estes mexillóns que nos ofrecen a Illa da Arousa, que a verdad que é un orgullo, unha materia prima espectacular. Teñen un bo tamaño, Sí, a verdad que están alimentados, están alimentados. Que vas a elaborar? Pois mira, vou a elaborar un mojito. Para acompañar o teu plato. Que che parece? Levas unha liña, caramba. Levo unha liña. Vou a cambiar, pero hoxe vamos con un mojito. Moi ben, moi ben. Para rematar así coa gama das limas, dos destilados diferentes que se poden facer con limas. O género principal co que vamos a traballar hoxe van a ser os mexillóns, de acordo? Vamos a acompañar con unha cremiña dunha fritada que facemos para as empanadas e demais, para os guisiños e demais, de acordo? Vamos a utilizar unha alga, dentro das algas podemos utilizar unha lechuga de mar, un guacame, un kombu e incluso unha imantalia, vale? E logo, pois vamos a presentar, que lle vai a dar un poquinho de crujiente, unha ceboliña, en este caso crujiente, e un caviar roxo, un caviar que pode ser de trucha ou de salmón. O primeiro que facemos, bueno, aquí neste caso témolo preparado, é rehogar uns pementos con cebola, vale, un pouquiño de allo, e logo engadimos un pouquiño de tomate, sal e pimenta. Eso deixamos cociñar todo moi lentamente e o que facemos é triturar, que é a mistura que temos aquí, vale? Que é o que vamos a botar agora neste caso para quentalo. Os mexillóns aquí neste caso xa os temos cocidos, vale? E os vamos a incorporar para que se mesture con esta salsiña, vale? O máis importante é a materia prima, son estes mexillóns que nos ofrecen aquí os da illa, que son la leche, de verdade, que materia prima teñen. Mezclamos e damos un lixeiro fervor para que se mezcle todo ben. Toda esta verduriña, que hai moita xente que non lle gusta encontrarse coa cebola nin o pemento así enteiro, ainda que este ben cociñado, e nos presentámoslo triturado. O triturado, bueno, ten outra textura e aceptando moito mellor. E aquí o único que nos queda solamente é emplatar, o sea, que fijaros que rápido é, unha vez feita a fritada, triturar toda, facer esta cremiña, o plato prácticamente está xa feito. Pois nada, eu xa rematado con o meu platiño. Pili, ti con que nos vas a sorprender tamén? Pois nada, agora vou vos a facer un mojito, pero este plato pareceme que é unha boa elección para a illa, salinidade por os 4 costados. A verdad nunca que mellor sí. dito. Isto está rodeado por todo o mar, a verdad totalmente. Que sí, falta o puente. Pois nada, vámonos con mojito. Lima, azúcar,
hielo picado, ron y sifón. Este cóctel podemos hacerlo machacando también la lima con el azúcar, que es lo que vamos a hacer hoy. Vamos a hacer neste intre. Ou podríamos facer tamén exprimindo a lima, vale? Pero se decantámonos por machacar. Incorporamos o azúcar. Vamos a machacar, sacarlle ben o juguiño a lima. Hai un ingrediente que leva o mojito que non pode faltar, que é a hierbabuena e menta, ou menta, a gusto. Non me gusta pola ao principio, porque se a machacamos moito, solo vamos a abrir un pouco. Incorporamos o hielo, vamos a incorporar o alcohol, unhas rodajiñas de lima e temos que incorporarle un toquiño de sifón para rematar. Paco, para despedirnos vamos a facer un intercambio. Por suposto, Ofrezcoche o meu mojito e eu vou a catar o teu plato, que me ten unha pinta espectacular. Pues genial, espero que che guste. Seguro, Nada, seguro. Amigos da cociña, amigos de Verán Verán, vémonos Hasta a próxima semana. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta neste Verán Verán especial Saborea o Salnés, coincidindo coa festa do Albariño de Cambados. No obradoiro de hostalería elaboraron un menú no que o viño estivo moi presente. Esta era a súa proposta. Hola, benvidos a Saborea o Salnés. Aquí estamos noutra nova edición con todos ustedes. Paco, que vamos a facer hoxe? Que nos vas a preparar? Bueno, pois hoxe temos hoxe toque de Cambados, vamos para Cambados, e o que vamos a elaborar son as vieiras en salsa de albariño. O sea, fíjate que dous produtos típicos de Cambados. E nós, para non ser menos, vamos a elaborar un mojito de albariño, para non quedar atrás. Mi madre, hoxe vai de albariño, hoxe vai de albariño. Moi ben. Todo de albariño. Pues nada, vamos a empezar entonces. Vamos alá. Para esta salsa que vamos a elaborar para as vieiras, esta salsa de albariño, os ingredientes que vamos a utilizar sería o allo, temos puerro ou chalota, un pouquiño de fariña, un chorriño de viño blanco, por suposto aceite para rehogar, sal e pimenta e un caldiño un fumé de pescado. E logo rematamos para suavizar con unha yemiña de ovo e un cordonciño de nata líquida. Vamos a empezar entonces rehogando o que sería o allo e a chalota. Bueno, botamos un pouquiño de aceite no fondo da sartén e rehogamos todo o conxunto, vale? Deixámoslo pochar aquí lentamente. E xa de seguido lle vamos a espolvorear con a fariña. Lle engadimos o albariño. Ahora deixamos reducir o alcohol, vale? Durante 1 ou 2 minutiños. Deixamos que evapore todo este alcohol e agora xa lle vamos a incorporar, pasados 2 minutos, este caldiño que temos de peixe, este fumé de pescado. Vamos lle botando pouquinho a pouco e vamos mesturando hasta formar a salsa. Deixamos que coza aí un ratiño, vale? E agora vamos a salpimentalo. E acordamos que ahora para suavizar esta salsiña lle vamos a engadir nun momentiño as xemas e a nata líquida. Na cantidad que estamos facendo aproximadamente con 2 yemas, vale? E rematamos despois da yemiña engadíndolle a nata líquida. E ahora nada, deixámoslle dar aquí un fervorciño e nos queda solamente rematar de facer as vieiras.
Vale, esta salsiña deixamos que ferva aquí durante un ratiño, vale? Como un par, 2-3 minutiños, de acordo? E xa, por outro lado, vamos a marcar as vieiras. Paco e Kiko, como a recende este plato, miña nai? Que fame me está entrando. A verdad, Vamos Kiko, a- que, bueno, despois de pasar estas festas de Albariño tan boas, que, por desgracia, este ano non podemos celebrar, pois nada, nosotros facemos aquí unha mención tanto ao Albariño como ás vieiras, non? Bueno, pues entonces, Ana, vamos a facer o noso mojito de albariño, que os ingredientes que vamos a utilizar son un jarabe de azúcar, zumo de lima, albariño, un poquinho de un agua carbonatada ou sifón, necesitamos hielo, necesitamos menta para decorar e para darlle sabor. E o ron que é o destilado principal que leva. Podémoslo facer directamente, que é como vamos a facer hoxe, ou podémoslo facer tamén machacando a lima. Neste caso temos o zumo exprimido, porque nos queda máis limpio no vaso. Entón vamos a empezar con jarabe de azúcar. Vamos a poner unha parte de jarabe de azúcar, de seguido pomos o zumo de lima, a mesma cantidade. Vamos a por a mesma cantidade de ron. Podemos agora porlle xa unhas folliñas de hierba boa ou menta, tamén para aromatizar, un poquinho de hielo, xeo picado a ser posible, e vamos a ir rematando xa agora co produto principal, en este caso, que é o albariño. Podemos completalo con máis xeo e un toque despois de sifón, en este caso. Aquí teñen mojito de albariño para disfrutar. Bueno, Paco, que che parece a nosa Bueno, a verdad opción? que está espectacular, ten unha pinta A nosa. super refrescante con este caloriña e acompañado con estas vieiras, con esta salsiña, que che podo decir, Pili. Eu creo que poden disfrutar moito facendo este menú e este cóctel. Efectivamente. E nada, nos desde aquí, desde o Obradoiro, nos despedimos. Verán, hasta a próxima edición. Chao. Muchas gracias. E de Cambados saltamos agora ata o Concello de Meis. No Obradoiro de Hostalería reinventaron os seus clásicos callos, como non, acompañados dun cóctel ben fresquiño. Each night I have this crazy dream. Benvidos a unha edición máis de Verán no apartado de Saborea o Salnés. Hoxe nos vamos, desde aquí desde Sanxenxo, nos vamos a trasladar a Meis con os típicos callos, o plato típico de allí. Pili, e vos con que nos ides a graciar? Pois nós hoxe con un aperitivo chamado Negroni. É un cóctel clásico de 1919, fíjate tú, si ten anos. Que maravilla. Aí vamos. Nos aquí, en este caso, os típicos callos os vamos a presentar de unha forma distinta, que vai a ser con un ravioli feito con calabacín, de acordo? No cal xa temos aquí os ingredientes e vamos a proceder. Nos aquí o que fixemos foi elaborar uns callos tradicionais, cocendo os garbanzos cos seus tropezóns, de acordo? Cos garbanzos o que fixemos foi unha crema, que temos aquí triturado, aquí temos os seus tropezóns, e co caldiño de cocer ambos, fixamos a salsa típica dos callos. I think about it every E o que vamos a facer, tanto coa crema, cos seus tropezóns, vai a ser rellenar estes calabacíns que temos aquí laminados, que temos blanqueados, que os vamos a marcar logo a plancha. E vamos a servir eses ravioli recheos coa salsiña dos callos que temos aquí xa elaborados. I'm on a mission. Entón vamos a proceder a preparar o noso ravioli, de acordo? Entón vamos a coller o calabacín que xa temos aquí laminado, vamos a facer unha cruceta para formar o ravioli. O ravioli, quer dizer, o calabacín en sí non é un ingrediente que vaya no medio do ravioli, senón é en sí o ravioli, de acordo? My confidence is low. Botamos a cremiña de garbanzos, So I'll just pretend de seguido lle añadimos os tropezóns, I should have been a queda moi gelatinoso, queda todo moi pegadiño. E agora procedemos a facer o noso ravioli. Prensamos ben, apertamos ben, e aquí temos formalizado o noso ravioli.
Nada, botamos un pouquiño de aceite e agora simplemente pois, marcamos na plancha. Os ingredientes a hora de degustar este plato son todos os propios dos callos tradicionais. Aquí non estamos innovando ni facendo cousas raras, simplemente que o que fixemos foi emplatalo no medio deste calabacín a modo de ravioli, de acordo? Pero a forma de preparar o plato é a forma tradicional, como se elaboran os típicos callos. And don't criticize my chicken. E agora encima terminamos decorando cos pementos asados. That I'm qualified for. Bueno, Pili, despois deste plato que... Paco, ahora che digo, pero que non paras de sorprenderme. Isto é espectacular. Pero raro, non? No, Dime a pero- verdad, dicirme meter uns callos no medio dun calabacín, de No, verdad, no, como son as ideas. pero por eso, que é espectacular, para mí é espectacular. Pois mira, vamos a facer, para non perder tempo, un Negroni, que é un cóctel clásico venos de Italia e do 1919, nada menos. Ah, recarai, que memoria tes. Cocktails for three, good company. Ingredientes, entonces temos ginebra, Campari e vermú. In close harmony. Vamos alá entonces, vámoslo a facer agitado. Got cocktails for three. Son partes iguales de ginebra, Campari e vermú. With a smile, I'll have a beer. Remexémolo nun vaso mezclador, mentras temos a copa enfriando con xeo, que despois lle retiraremos. We relax and drink and chat and have a good time. Quitamos o xeo a copa para enfriala e xa vamos a volcar aí o cóctel remexido e rematámoslo aromatizándolo cun poquinho de corteza de naranxa. Cocktails for three, in good company. E xa está, Negroni para disfrutalo. And we're so happy. I got my sisters and me in close. Pois nada, Paco, aquí temos o aperitivo, a ver que se parece, xa vamos co teu platiño de callos que ya vamos. A verdad é que, mira, hasta o color é moi parecido ao que é a salsiña dos callos. A verdad é que si, ten unha pinta... Combina. Eu coa sede que teño, Pili, de me cago la leche. Pois nada, señores, que disfruten. Solo nos queda, pues nada, despedirnos de verán hasta a próxima edición. Aquí seguimos no Verán, imos agora ata o Concello de Meaño, onde os asados son todo un clásico. Atención, as arepas meañesas do Saboreo Salnés. Bueno, pois hoxe nos vamos a desplazar a Meaño. E, bueno, pois é moi típico os asados, e dentro dos asados é o churrasquiño. E nos vamos a presentar, temos un asado, lle botamos distintas salsas, e vamos a presentar dentro dunha arepa. A verdade que está riquísimo. Acompañámoslo tamén con un alioli. Seguro. Pois nós vamos a facer un sex on the beach para acompañar o teu plato. Que che parece? Seso? Xa sabía eu. Mi madriña. Sex on the beach. Que maravilla. Seso na playa. Pues a verdad que vai pegar con estas arepas, pero bueno, de maravilla. Veña, pois vamos alá. Para nosas arepas, entonces, o que llevamos a introducir no medio é costilla de cerdo que temos asada, e a hora de asar lle botamos os ingredientes. Botamos un pouquiño de salsa de ostra, botamos un pouquiño de salsa de soja, de salsa perris, sal, pementa, e cociñamos a moi baixa temperatura. E unha vez que estaba cociñado, que está moi terno, o que fixemos foi mechada, desmenuzada, que é tal e como temos aquí presentado. E logo, as nosas arepas, simplemente fariña de maíz, que, bueno, se coñece en este caso en Venezuela como harina pan, de acordo? E o que se vai facendo é botando un pouquiño de agua templada, que escaldamos a fariña hasta formar a masa, que é tal e como a temos aquí. Isto vamos a marcar a plancha e logo simplemente rellenar e servir, que vamos a acompañar cun alioli e con uns brotes. Bueno, aquí temos a nosa arepa, o que lle vamos a dar é forma, tal e como está traballando aquí Iraima. Botamos un poquinho de aceite. E xa para a plancha. E deixámola por simplemente aproximadamente como 10 minutiños, que se faga tanto por un lado como por outro.
Ahora rematado, como vedes aquí xa as nosas arepas xa están doradiñas, vale? Vamos a proceder a rellenalas. E aquí temos a nosa proposta para meaño. Bueno, Pili, despois de rematar estas arepas con esta carriña dentro que ten unha pinta, bueno, está moi rico, que cóctel combinaría moi ben? Que elaboraría de vos? Pois non sei se vai combinar ben, espero que sí, pero vamos a elaborar o Sex on the Beach. Xa te digo que iso ten un bocado, pero vamos, está chamándome. Vamos entonces a elaborar este cóctel. Vamos a por enfriar o vaso tamén, si queres. Empezamos xa con todos os ingredientes. Vamos a refrescar o vaso para que se nos colla a temperatura, senón con este calor. Cuando dicen party, yo digo voy, porque la fiesta soy yo. Vamos a elaborar e vamos a por as mismas partes de vodka que de licor de melocotón. E o doble de zumo de naranja e rematamos coa mesma cantidad de zumo de arándano. El de la fiesta soy yo. Ahora hielo. Bueno, vamos ahora xa coa parte final do cóctel, que agitalo para que se nos colla a temperatura, un meneiño, e en 25 segundos 30 está listo este Sex on the Beach. Porque la fiesta soy yo. Que boa pinta. Lembren que vamos a rematarlo todavía con un sumiño de arándanos. Que siga la fiesta. Que llamen los rumberos y que siga la fiesta. Bueno, Paco, que che parece Sex on the Beach? A verdade que ten unha pinta genial. A verdade que que como sí? todos os cócteles que levades elaborando en todo o curso. Son A verdade vistosos, que son moi vistosos. É o mellor que saben ben. Moito colorido, super frescos, a verdade que moi ben, moi ben. E nada, creo que vai a combinar moi ben coas nosas arepas, a verdade. Esperemos que sí. Bueno, Pois despedímonos. pues simplemente nada. Hasta a próxima, señores. Desde aquí, desde Verán, hasta a siguiente edición. Moitas gracias. Moitas gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán Verán especial Saborea o Salnés. Toca agora o Concello de Ribadumia, onde quen manda, como non, é o tinto de Barrantes, un produto que serve para todo. Vexan senón as propostas do Obradoiro de Hostalería. Moi boas, nunha nova edición de Verán Verán en Saborea o Salnés. Hoxe vamos a elaborar, bueno, nos vamos para Ribadumia e vamos a elaborar pois un postre con viño tinto, con tinto de Barrantes. Eu vou a elaborar unha sangría co tinto de Barrantes. Por moi ben, unha boa combinación. Bueno, pois entonces vamos a elaborar este postre. Aquí temos xa preparadas unhas filloas e o que comentamos para a salsiña, o viño tinto, vale? Que o vamos a facer con un pouquiño de mantequilla e azúcar. Vale, o primeiro que vamos a facer entonces é derretir a mantequilla. O seguinte paso, unha vez derretida a mantequilla, lle incorporamos o viño tinto seguido do azúcar e deixamos reducir. Botamos como unhas 3 cucharadas de azúcar. Agora mezclamos e deixamos reducir e que evapore o alcohol. Deixámonos estar aproximadamente sobre uns 4, 5, 6 minutiños, vale? Vemos que pouco a pouco se vai caramelizando co azúcar, vale? Tanto co que contén o viño como que lle botamos nós. Introducimos as filloas que xa temos envoltas aquí en forma de pañuelo e deixamos que se impregnen na salsa. Aí
Aí estamos, mesturamos, botamos a salsiña por encima, coa cuchara. Vamos botando salsiña, logo tamén lle damos volta, de acordo? E deixamos que a filloa se empape, que absorba toda esta salsiña. Moi ben, e agora salseamos, botamos toda a salsiña por encima. E agora decoramos coa menta. Bueno, Pili, despois de rematar co noso postre, con que o acompañamos? Pois vamos a facer unha sangría de viño de Barrantes. Señor, quítame iso de diante. Vas a acabar conmigo, Paco. No, que vamos a acabar con unha borrachera tanto viño, Tamén pode ser, Moi ben, pues, pero bueno, adiante, hai que entonces. disfrutar. Moi ben. Vamos alá. Bueno, pois nada, vamos a facer unha sangría do protagonista desta terra, o viño Barrantes, que non pode ser de outra maneira. E vamos a facer, para quedarnos rico esta sangría, temos que facer un picado de fruta, da que teñamos na casa, e vamos a macerar. É fundamental. Entón, botámoslle. Primeiro, tamén botámoslle partes iguales de un brandy, un martini rojo, en este caso, porque vamos a facer un viño tinto. Vamos a botar ginebra. Vamos a botarlle jarabe de azúcar, tamén, endulzala un pouquiño. Vamos a botar un licor de naranxa. Añadimoslle unha parte igual de brandy. Vamos a añadir outra parte de martini. Seguimos entonces ahora con unha parte de ginebra. Vamos a botar un licor de naranxa. E vamos a rematar esta macedonia de aromatizala para que nos macere con un pouquiño de xarabe de azúcar. Partes iguales de agua e azúcar. Temos a nosa macedonia preparada. O seu é deixala que macere un par de horas en nevera. Entonces ahora vamos a rematar a nosa sangría. Para rematar a nosa sangría vamos a añadir os licores, ginebra, brandy, vermú, licor de naranxa, jarabe de azúcar e os refrescos de naranxa e limón e, sobre todo, que non pode faltar, o viño de Barrantes. Rematamos un refrescos de limón e naranxa. Estaría a nosa sangría con un pouquiño de hielo, refrescámola tamén. Refrescante a este verán e listo para servir. Bueno, Paco, aí estamos. Que colorido, os platos, parece que vamos. Digno dunha festa como a que estamos celebrando nos aquí con estas elaboracións, Sí, a verdad señor. que está Sí, señor. espectacular. Sí, E nada, señor. simplemente, pues nada, despedimos de vos hasta a próxima edición, saborea os Anés. Aquí estamos. Chin, chin, Pili. Un placer. E imos agora ata o Concello de Vilagarcía e, como non, temos que preparar ameixas de carril, por suposto, acompañadas dun cóctel ben rico. Bueno, Paco, unha edición máis de Saboreos Alnés e vamos a prepararlle que nos toca hoxe. Pois hoxe nos traspolamos a Villagarcía para elaborar unhas ameixiñas que vamos a preparar cunhas verduras. Que rico, Hoxe que rico. toca Villagarcía, en este caso, carril con unhas ameixas. E vos? Pois eu, para acompañar ese plato teu, vamos a facer un cosmopolitan. Son así como algo moi internacional, pero vamos a facer aquí para a nosa terra. Para este plato, entonces, temos as ameixas por un lado e vamos a acompañar con unha serie de verduriñas que temos aquí. Espárragos, temos patata, zanahoria, brécol e coliflor. E para rehogar, botamoslle un pouquiño de chalota ou puerro, un pouquiño de aceite, un pouquiño de fariña tamén para darlle un pouquiño de espesor na salsa e un caldiño que este caldo é de precociñar as verduras, que lle damos un precocido. O primeiro que vamos a facer é botarlle un pouquiño de aceite. Bueno, botámoslle primeiro a chalota,
damos unhas voltiñas aí, deixamos que se faga un pouquiño. Vale, incorporamos as patatas, seguido das zanahorias, xa un detrás de outro. O breco e a coliflor. Moi ben, mezclamos todo conxunto. E por último lle incorporamos os espárragos. Unha vez que arreogamos todo o conxunto, espolvoreamos de fariña, unha cucharadinha así, unha collar, e mollamos co caldiño, caldo aquel que habíamos comentado de darlle un blanqueado ás verduriñas. Mollame aí hasta cubrir as verduras. Bueno, e agora deixamos cocer todas estas verduras aproximadamente entre 4 e 5 minutos antes de incorporar as ameixas. Agora sazonamos. E agora xa incorporamos as ameixas. Tapámoslo un minuto ou dous e xa temos o plato. E agora simplemente deixamos ferver 1 ou 2 minutos que abran as ameixas e xa emplatamos. Bueno, Pilar, despois de nos rematar con este plato de verduras con ameixas, facendo honor a Vila García e a Carril, que nos ides a preparar vos? Pois nada menos que un cosmopolitan, para unha ciudad cosmopolita. Moi ben, como é a Vila García. Aí vamos. Perfecto, pois vamos alá, entonces. Vamos alá. Este cóctel leva vodka, un licor de naranxa, zumo de arándanos e un toque de cítrico, en este caso limón. Pois procedemos a enfriar a copa e despois elaboramos o cóctel. Vamos a botarlle entonces na coctelera unha parte media de vodka, media parte de licor de naranxa, media parte de un zumo de arándanos e ahora botámoslle, exprimímoslle medio limón. Incorporamos hielo, cerramos coctelera e a agitar. Y ahora, para rematar, vamos a decorarlo con un poquito de limón. Paco, aquí o temos, un cosmopolitan. A verdad que para ser o penúltimo programa, vamos, coas nosas elaboracións, me parece fantástico. Coido que fai unha boa combinación. E, bueno, eu creo que Vila García ten que estar contento cos platos que lle elaboramos. É o que merece. A verdad que sí. Pois nada, simplemente despedimos de vos. Despedímonos hasta a próxima edición. Moi ben, que rematamos con, en este caso, nos falta Vilanova. Vilanova, sí, señor. E o Saborea o Salnés remata a súa viaxe facendo parada no concello de Vilanova de Arousa. Vaya hamburguesa de pinto máis rica que nos prepararon no Obradoiro de Hostalería. Bueno, Pili, dime, este é o noso último programa en Saborea o Salnés. Que pena, que Oxe, nada, tócalle Vilanova, o último programa. Vamos a por él, vamos alá. Nos pola nosa parte, o que nos corresponde hoxe, nos pensamos no mar, pensamos nun peixe. En este caso, pensamos nun pinto, que o vamos a transformar en hamburguesa, que a verdade que vai quedar espectacular. E vos? Pois nos vamos a dar un toque saladiño, como vamos de mar, cunha margarita. Pois perfecto, moi ben. Ah, que sí. A verdade que vai facer unha combinación perfecta. Vamos a ver. Para as nosas hamburguesas que estemos aquí xa elaboradas, acordaros que pinto, utilizamos pinto, de acordo? E engadimos pan, ovo, leva un pouquiño de salsa de ostras, que lle dá un toque moi bon, leva un pouquiño de soja, de acordo? Sal e pimenta. Pode levar tamén un pouquiño de picante, pode ser tabasco, quinche, sriracha, calquera desos que lle dá un toque moi bon tamén, sin abusar do picante, por suposto. E logo, a hora de acompañar, temos unha cebola que temos confitada a baixa temperatura con un pouquiño de azúcar e despois os pementos asados cortados en juliana. E rematamos añadindolle algo de verde, en este caso uns canónigos, para rematar o plato. Nada, vamos a proceder ahora
xa a preparar as nosas hamburguesas. Xa temos aquí listas, simplemente que lle temos que dar un poquinho de fuego. E procedemos a marcar as nosas hamburguesas, en este caso van a ir a plancha, poden ir fritas, poden pasar por fariña e facelas fritas, nós simplemente marcámoslas na plancha. É curioso, podedes facer a proba na casa, é algo distinto, eu teño pinto que teño que ter cuidado coas espiñas, picalo finamente, ben picadiño, e logo, a ver, nós fixamos esta mezcla, pero poder botar o que encontrades na casa, vale? O viño, o pan que nos axuda a ligar, un pouquiño de tabasco que lle deixa o sabor, un pouco de allo, nós tiñamos un pouquiño de salsa de ostras que lle queda moi ben, soja tamén, aceite de sésamo tamén. Vamos a botar un poquinho de pimenta. E por outro lado vamos a quentar o pan. Vamos a encender ali o lume mentre se nos falan as hamburguesas. Bueno, acordamos que entonces para acompañar a hamburguesa temos os pimentos asados cortados en juliana e unha cebola caramelizada. Para esta cebola caramelizada o que fixemos foi cortada en juliana e nun pouco de mantequilla e un poquinho de aceite, pochámola, sudámola moi lentamente e lle incorporamos azúcar. Pode ser azúcar moreno ou azúcar en blanquillo, en este caso azúcar blanquillo. De acordo? E deixamos a que se fixera moi lentiña, moi lentamente e que fora collendo esa textura medio caramelizada, de acordo? E lle aporta, lle dá un sabor moi bon tamén ás hamburguesas. Estamos no fondo a cebola que temos caramelizada. Encima lle vamos a poñer as hamburguesas, os pimentos asados que temos cortado en juliana. Rematamos, en este caso, cos nosos canónigos. Rematamos coa nosa hamburguesa de pinto. Que che parece? Que me vai parecer, Paco? Vamos, a punto de hincarlle o dente. Moi ben. Estamos. Moi ben, moi ben. Para acompañar a túa hamburguesa de pinto, Paco, que che parece se facemos un margarita? Como dixemos antes. Pois me pareceme fantástico, a verdad que sí, un margarita. Bueno, pois vamos alá, vamos a elaborar un margarita, que é un cóctel moi fácil de facer, moi sinxelo e rápido. Este cóctel elaborámoslo con tequila, licor de naranxa, xarabe de azúcar e zume de lima. Bueno, pois vamos a elaborar un dos cócteles máis famosos feitos con tequila. Vale, Fanny? Vamos a empezar. Collemos a cotelera e vamos a botarlle parte media de tequila, media de pantrón, media de jarabe de azúcar e media de zume de lima. Botamos el xeo a cotelera, cerramos e agitamos. Ahora que ya está agitado, vamos a ponerlo en una copa que está escarchada con sal. Bueno, Paco, aquí está rematado margarita para acompañar o teu pinto. A verdad que é unha pinta genial para acompañar esta hamburguesa, a verdad que moi ben. Nós desde aquí, desde o Obradoiro, esperemos que o público que haya visto, pues nada, o programa de Saborea o Salnés, que, bueno, pues que fagan acopio e que elaboren na súa casa, a verdad que... Son recetas fáciles, moi todas fáciles elas, de facer. e originales. Simplemente, Pili, vamos a dar as gracias ao canal Ría Baixas por darnos esta oportunidade de colaborar con eles. Por contar con nós. Por contar con nós, por suposto, en verán, Saborea o Salnés. Eu creo que foi unha experiencia maravillosa e simplemente nada, esperemos por eso, volvernos a ver noutra edición. Moitas gracias e nada máis. E gracias a todos os ayuntamientos que recorremos. E os nosos alumnos que foron os verdadeiros protagonistas. Exacto. Pois con este especial do Saborea o Salnés rematamos esta tempada do 2021 do Verán Verán. Grazas ao Obradoiro de Hostalería pola súa colaboración e tamén, por suposto, ao Concello de Sanxenxo por acollernos con tanto cariño un ano máis. Agradecemento tamén para Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol por compartir con Canal Rías Baixas un ano máis este Verán Verán. E, como non, grazas a todos vostedes por estaren aí ano tras ano. Vémonos na próxima. Adeus.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.